Ola, chamame Maite Villar Sánchez, veño do IES Poeta Díaz Castro de Guitiriz e hoxe estou aquí para contaros un conto que quixen titular Memorias dunha vaca galega. Lembraron que nací, ou quen é miña nai? Iso será un chisco difícil. Pero contaros as miñas fazanas para descubrir quen son, iso sí que podo. Case non me lembro moi ben cando cheguei ao mundo. Só recordo a lingua da miña nai na miña cariña para poñerme guapiña. Pero iso rematou cedo, xa que o seguinte que recordo son os empurróns ao levarme a un lugar pechado. Unha especie de camión. Iso movíase, movíase, e unha alegría. Cando abrí os ollos, estaba nun prado verde. Escoitei unha voz bastante peculiar que dicía: «Que dice que faz neste lugar?» Preguntoume unha cousa pequeniña, delgadinha e que non tiña pés. Non sei como me chamo, e tampouco onde estou. Poderías axudarme? Eu chamome Caruxa, a serpe Caruxa, por e todos me teñen medo. Por que ti non fuxes de min? Buu! A verdade é que non sabía moi ben por que me dixera iso. Por o visto, todas as persoas e animais fuxían desta serpe. Eu prometínlle que xamais lle faría iso, pero isto rematou cedo, xa que escoitei unha voz moi forte que decía: «Corre, corre, fuxe de aquí!» Entón eu corrín, corrín e corrín, ata que parei, cando escoitei unha voz que decía: «E tú por que corres tanto si nadie te persigue?» «En que idioma falas, que non che entendo?» «Ui, perdoa, eu chamome Colorins e veño dun país moi afastado. Veixo que coñeces a Testán, o carneiro da Maruxa. Quen é Testán? Ese tolo que te fixo con el na Caruxa.» Eu preguntei se coñecía algún animal como a mí. Entón, el amablemente díxome que se seguía o camiño todo recto, atoparía o rabaño da Maruxa. Entón, eu andei, andei, andei. Non sei cando tempo estive andando. Entón, decidí dormir un pouco. Pero non por moito tempo, xa que escoitei unha voz bastante familiar que dicía: «Parece cousa do demo, é que che teño que salvar sempre a vida!» «Ole, Testán, non ves que pode vir o lobo e comerche?» «Sí, falando diso, teño moita, moita fame. Saberías que podo comer?» «Pareces parva, e que non podes comer a erva que hai no chan?» Entón, Testán comezou a facer, e eu continuei. Unha vez reposto forzas, preguntei se tiña un oco no seu rabaño para poder dormir. E él acercouse á súa dona, Maruxa. E Maruxa puxome un leito de palla. E eu dormí alí toda noite. O día seguinte, espertou o Kiko. ¡Kikiriki! Eu abrín os ollos e ao meu redor había unhas cousas brancas pequeniñas. Como non me falaba, quixen comezar eu a conversa. Díxenlles que non sabía como me chamaba, nin onde está miña nai, e que eu quería coñecer animais como a mí. Entón, unha acercouseme e dixo: «Sinto non poder axudarche con todo isto, pero aquí tes un lugar ata que decidas marchar.» E así foi. Agradeci moito a súa hospitalidade, pero a verdade é que eu o que quería era coñecer animais como a mí. E non sei canto tempo tardarei. Un día, unha semana, un ano, ou tal vez nunca. Só sei que a miña historia non remata aquí. Así que se queredes coñecela, tedes que esperar un chisco, porque xa sabedes que conto verdadeiro e conto inventado, contado vos o conto, porque o meu non foi rematado.